a nos dar licencia para o goberno de que dunha vez sea curso o indulto para estes dois compañeros injustamente acusados. Por lo tanto, vos cerrar unha vez máis. Carlos, Serafín, indulto xa! Carlos, Serafín, indulto xa! Carlos, Serafín, indulto xa! Carlos, Serafín, indulto xa! Porque non son ladrón, son traballadores, non son ladrón, son traballadores, obreiros da cadea e corruptos do poder. Non pode ser, non pode ser, obreiros da cadea e corruptos do poder. Carlos, Serafín, indultos, non son para os corruptos. Carlos, Serafín, indultos, non son para os corruptos. Os indultos, non son para os corruptos. Os indultos, non son para os corruptos. Porque non pode ser, non pode ser, obreiros na cadea e corruptos no poder. Que non pode ser, non pode ser, obreiros na cadea e corruptos no poder. Carlos, Serafín, porque nos imos seguir aquí mentres non concedan o indulto a estes dous compañeiros. Así que Carlos, Serafín, indulto xa, no poder. Carlos, Serafín, indulto xa. Carlos, Serafín, corruptos, os indultos non son para os corruptos. Por eso, Carlos, Serafín, indulto xa. Carlos, Serafín, indulto xa. A mi intervención trasladándovos un agarimoso saludo a todos, desde a miña familia e a todos aqueles que durante esta interminable travesía que levamos xa desde que se solicitou a petición de indulto casi 2 anos e medio, pues, tanto o cariño que nos mostrastes tanto a min como a Serafín, pues, queremos agradecelo de moito corazón. Despois de este saludo, tamén quero dar un agradecimento sincero a todos, a todas vos que deste tempo nos vides acompañando cada xoves, un xoves. Tamén agradecervos as tres centrales sindicales que nos vedes apoiando todo este tempo, Comisión, FIGA e MEXUSET, que organizades semana tras semana este acto de concentración. Compañeros e compañeras, parece oportuno tamén agradecer tamén ao movemento sindical de outras localidades, mesmo internacionais tamén, aos abogados e a todos os compañeros e compañeras que aínda non podendo participar nestas concentracións o apoio recibido ante esta causa nosa e ante a defensa do dereito da folga, porque sen dereito da folga non hai democracia. Unha lembranza tamén para todos aqueles e aquelas que nos últimos anos padecen e padeceron os efectos do artigo tan coñecido por todos, o 315.3 do Código Penal. Seguimos a ser casi 300 afectados por este artigo. Tamén que ter unha lembranza para todos aqueles que xa están libres, como se dixo noutras concentracións, aqueles compañeros de Airbus, e tamén para Ana e Tamara, que foron os outros polo xulgado. Tamén, a xente de ben, consideramos que as sentenzas que absolveron aos sindicalistas restablecen a verdade, pero pídovos unha vez máis que vayamos máis aló e que reclamemos derogar o artigo 315.3 do Código Penal antes de que finalmente se conforme un goberno despois do 26 de xuño. A nosa acción daquela non atentou contra os dereitos dos traballadores. Estamos falando do ano 2008,
xa van, pois, eso, en abril fixose 8 anos daquela dos feitos. E nós non atentamos contra ninguén, nin lesionamos a ninguén. Nós defendíamos dereitos dos traballadores do transporte da provincia de Pontevedra. Temos que exixir aos partidos políticos que democraticen as institucións deste país, derroguen o artículo 315.3 e a lei Mordaza, aprobada polo Partido Popular, e para que se absolvan as preto de 300 persoas que todavía seguen en causa, e seguimos encausadas por exercer o dereito de folga. Non somos delincuentes, somos traballadores. Moitas gracias a todos.